Este venres o ceo volve a ofrecer espectáculo, haberá un eclipse parcial de lúa visible dende toda España e sen necesidade de usar gafas especiais. Iso sí, para velo haberá que madrugar, algo que moitos cidadáns non están dispostos a facer. Despois do eclipse solar do pasado 12 de agosto, a Lúa toma agora o relevo. A Terra colocarase entre o Sol e o satélite e proxectará as súas sombras sobre el. A parte que quede na zona de maior sombra poderá adquirir tons avermellados ou cobrizos, un espectáculo que non require protección ocular, pero sí bastante madrugón. E esa parece ser precisamente a principal barreira para os cidadáns. A maioría recoñece que non ten pensado poñer o espertador para velo, xa sexa porque non poden ou porque non causa moito interese. Creo que non, este non. Por que non? Porque non podo. Porque non me apetece. É máis son espiritual, pero non vai comigo isto ahora mismo. Non, Por que non? porque non me tiene interés. Hai quen si viu o eclipse solar de agosto como excepción, precisamente polo carácter extraordinario do acontecemento e porque se produciu nun horario máis accesible. Para este eclipse lunar, en cambio, as gañas son menores. Hai quen asegura que noutra ocasión podería animarse a madrugar, pero este venres non será o caso. Non. Non, xa durmo bastante pouco como para poder madrugar por un eclipse. Vin o outro porque, bueno, era un acontecimiento e tal, e era aquí. Pois pode ser, pero este ano non. Como que me dou a intuición que non debía de ir. Non madrugo por nada. E tampouco hai unha opinión unánime sobre esta sucesión de fenómenos astronómicos. Mentres algúns os viven con curiosidade e consideran que polo menos unha vez na vida paga a pena contemplalos, outros recoñecen que non están especialmente informados ou que estes fenómenos lles deixan bastante indiferentes. Sí, Unha vez na vida non exactamente, tampouco non me quito o sono. Pois sí, sí. Tampouco entendo moito. Incluso hai quen interpreta estes cambios no ceo desde unha perspectiva máis persoal ou espiritual, como parte dos cambios que, din, está a vivir a sociedade e o mundo. Pois son cambios que veñen a nivel mundial en todo. Cambios para despois mellorar, pero hai que cambiar como personas. Hai que facer moitos cambios. Este venres, polo tanto, o espectáculo estará garantido no ceo. A incógnita será cantos decidirán velo en directo.